No Alto da Concheira, na parroquia de Chapela, en Redondela, loce un monumento no que podemos ler en lembranza dos homes e mulleres que defenderon a República, Concello de Redondela 2021. Estreouse este 14 de abril, 90 aniversario da proclamación da Segunda República Española, un ano despois do previsto pola pandemia da COVID-19. A escultura é obra da Escola de Cantería da Deputación e pode visitarse xa nun dos lugares máis vinculados á memoria histórica de Galicia. Foi neste Alto da Concheira onde foron asasinadas 21 persoas, as que se suman outras 21 as que lles arrebataron a vida en distintos lugares do municipio. A peza está esculpida en granito, composta por 3 grandes siluetas humanas cun burato no peito. Mide 2,30 metros e pesa case 5 toneladas. Na súa intervención durante o acto, o deputado provincial de Cooperación, Santos Héctor, destacou a importancia do monumento estreado no Alto da Concheira, obra precisamente do alumnado da Escola de Cantería. Culminamos coa colocación dun monumento á memoria saído do obradoiro da Escola de Cantería da Diputación de Pontevedra. É unha peza, como estamos a ver, evocadora, feita na caeira en Poio, precisamente noutro destes lugares regados da nosa Galicia, regados de sangre inocente. Dos lugares da memoria histórica quedan unidos así para sempre aquí no Alto da Concheira. A alcaldesa redondelá Digna Rivas compartiu cos asistentes o acto desta estrea deste monumento un exemplo persoal da súa familia, o da súa bisaboa Digna. Porque a miña bisaboa, é coñecida porque vendía rosquillas nas feiras, ela se buscaba vida, era viúva e se buscaba vida para todo. E sempre contaba a historia de que durante 2 días ou 3 agachou nos barriles de viño que había debaixo da miña casa, onde vivo eu agora, na parte de abaixo, a un curmán dela que estaba perseguido e que sabían que iban a por el, non? El arriscou e o escondeu aínda sabendas do que podía sufrir con 4 nenos pequenos. Pero cando se enteraron que xa estaban buscando, que iban ir a casa, este curmá, por responsabilidade, por ela, marchou da casa para que non lle pasara nada a ela. Ela quería que quedara, pero el marchou. Ás poucas horas o atoparon aquí, nestas cunetas, asasinado. Ela era algo que non se perdeou nunca. O Alto da Concheira conta tamén co simbolismo da proximidade coa illa de San Simón, o campo de concentración do franquismo polo que pasaron 6.000 persoas represaliadas. O Concello de Redondela declarou este 2021 ano das mulleres da illa de San Simón en homenaxe ás madriñas, termo co que se coñecía as lavandeiras, que ao tempo que se ocupaban da roupa dos presos, utilizaban todo tipo de argucias para levarlles comida, medicinas ou mesmo recibir ou entregarlles cartas.